Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos, estamos na Radio Galega. Non sei se o credes, pero estamos en Lagulet. Lagulete, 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 lagulete. E por fin é luns. Ben. Non chega luns, non dá chegado luns. Sempre despois do domingo. Vaya. Voulle pedir a Pepe Capelán que me dé a volta esa pantalla, por favor, para que nos vexamos, porque estou vendo unha das cámaras que temos no vídeo podcast e claro, dixemos a semana pasada que íamos abrir un novo concurso, un novo xeito de participar a través das novas tecnoloxías que levan sendo novas dende hai 2 séculos, @como que non radio, Instagram, Twitter e Facebook. Temos sempre na mesa do Como que non uns bonecos, uns famosos Funko Pop, que representan a certos personaxes. Se non bichedes o videopodcast da semana pasada, está colgado xa en Facebook, en YouTube, non sei que tardades en velo, seguro que recoñecedes o personaxe que temos en riba da mesa. E como esta semana a anterior estivo connosco Óscar Rosende, dixemos, pois habería que traer así tamén a un señor que sexa músico, que é o que temos hoxe na mesa. Bueno, pois se recoñecedes, que agora que acaba de caer de bruces, non pasa nada. Se recoñecedes o boneco que temos aquí, escribidesnos CQN personaxe, que se o cancelo, e poñedes o personaxe da semana pasada, o desta, e faremos tamén o sorteo para a vindeira semana entre todos os acertantes. Bueno, a ver que sacamos. Vou facer unhas xestións. O mellor sacamos algo interesante para un dos acertantes. Imos dicir que estamos a 20 de xaneiro. Xa, 20 de xaneiro. Como pasa o mes, Como pasa o mes? Pasa o mes. O tempo é inexorable. Significa o que sexa. Hai que dicir que sendo 20 de xaneiro quedan 3 semanas para que veña a este programa Alicia Barton, que está sempre nos nosos corazóns. Temos unha homenaxe na mesa a Alicia. Alicia, agardamos, te queda menos xa. Nada, en 3 semanas estás connosco. Dicimos tamén que o 20 de xaneiro de 1435 nace a Chicago. Si, non é broma, isto é real, buscade, é tan real que o atopei na Wikipedia. Se xa, imaginades é real. Nace a Chicago Yoshimasa, que era un shogun xaponés. Era un home que tiña estreñimiento. Efectivamente. Bueno, o mellor acaba de fastidiarse a sección a Alejandro Martínez Pini e Pepe Capelán. Era un shogun xaponés que faleceu en 1490, que para ser estes anos, cuidado, aínda durou, Cuidado, 4, 3, 5... Bueno, moitos anos. Mas é que son de letras. É algo que analizar nesta efeméride. É que eu facer chistes dun señor que se chama así caga. Xa viviu tantos anos con ese nome. Xa foron os pais. Menuda infancia. Sección de Pini, sí, señor. Nós temos un humor máis elevado, non imos con tonterías. Non vamos facer cousas así escatolóxicas. Efectivamente, pois non, pois moi ben, Pini. Gustoume moito a túa reflexión. Que tal andas hoxe? Moitísimo mellor, non? Notaseche, mesmo na... Tengo outra luz, Sí, mesmo na cara, notaseche como aínda tes un pouco a voz tomada, non? Un pouco tomada sí que a tes. Bueno, a tomar xa hai 2 semanas. Moi ben. Bueno, pois mellórate, a ver se para... Levo tomando. Mira, acá se penso que no seguinte programa vas a estar un pouco mellor. Eu creo que... Bueno, malo será. Bueno, tamén che digo, como no seguinte programa esteas peor... O mellor igual teño que ir ao médico. Bueno, pois nada, podedes mandar as vosas cartas. Isto facíanse moito nos 80. Podedes mandar as vosas cartas de ánimo a Pini nas nosas redes sociais, Facebook, Instagram e Twitter. Un código de barras do tomate. Efectivamente, mandades un código de barras de OK e poñedes cancelo Pray for Pini e
a vosa mensaxe, vale? E nós lerémolas todas a vindeira semana cando xa estea ben, vale? Se non morreu. Pini, moitas grazas pola túa colaboración, imprescindible. En fin, a verdade é que xa é que non se me ocorre nada máis que dicir. Amigos, amigas, La Gulet e Radio Galega presentan un programa que cambia a voz para facer a presentación. Como que non? Esta noite os Special Guest Stars son Alicia Barton, Arturo Fernández e os ritmos de Óscar Rosende. Comeza Como que non, dirixe, presenta Carlos Tresandi. Non, a ver. Aínda que o dixemos, Alicia Barton non vi, pero que xa estaba grabado e dixemos non imos xa está tamén grabado a intro. Bueno, está aquí connosco. Alicia Barton está sempre no programa ata que veña. Ata que no noso corazón sempre. Alicia, aquí tes o teu oco. Virás en 3 semanas. E agora, hoxe, hai tempo que non o facemos. De feito, desde o día de fin de ano non facíamos concurso. Hai 3 semanas xa, despois dese épico concurso que fixo Andrés e que fixeron Andrés e Nacho, o gañador de máis vai levalo alguén e o perdedor de máis vai levalo alguén. Que a xente dirá, e como quedou ese concurso? Pois podedes escoitalo no podcast ou velo no vídeo podcast, e xa saídes de dúbidas. Agora temos os convidados de hoxe que van vir a axudarnos. Teñen moitas cousas que contarnos, por exemplo, que alguén vai facer un concerto o 29 de maio no Teatro Colón, así que se me ocorre, e que ten que dicir os puntos de venda, porque senón a ver como a xente compra as entradas. E todo isto digo así, pero como querendo dicilo, deixando caer, para que non se me esqueta. Aplauso forte para Óscar Rosende e Arturo Fernández. Benvidos, aí está. Moi ben, Arturo. Moi ben, benvidos. Antes de que poñamos nin sequera a sintonía do baile valo alguén, di o que teñes que dicir, porque logo que non nos acordamos de dicir que están a vendas entradas xa. Sí, aparte arrancaron que é unha cousa loca. Tolería, unha cousa. Unha cousa loca, de feito, a ver Caballero xa ten a súa tamén. Entonces, bueno, as entradas podense adquirir evenbright.es, ataquilla.com, nos puntos físicos na Coruña no propio Teatro Colón, na Praza de Ourense na Coruña. Óscar, non terás aí algunha, que eu xa quería comprar algunha. Non teño TPV, o que non teño é TPV para cobrarse, pero e tamén se pon a adquirir na páxina web greatstraits.com. E se alguén coñece a outra páxina como a min, se alguén non controla inglés tamén como a min, pois dimos de alta outra páxina que é oscarrosende.com. Diríxeche a... Ese é para os de francés, non? Ese para la gente que habla francés y entonces te dirige a la página Great Straits. Na sección de concertos, aí poden comprar. Ao final van a acabar todos en ataquilla.com e en evenbright.es, que é de onde vimos. Efectivamente. Eu que quede clarísimo, que logo non dixemos os puntos de venda. Home, por E favor. despois di a xente, é que me quedisen entradas. Non foi sen tempo. Home, aparte neste programa que dicimos marcas a cachón, non cobramos un can. Evenbright, Ataquilla, Óscar Rosende, este Campo Frío, da igual, dicimos marcas a lo loco. Bueno, que máis dá. Imos comezar unha nova edición, creo que é a primeira do 2020, porque claro, a que fixemos foi no fin de ano, aínda era 2019, e temos unha nova edición do Baile Valo Alguén. E para comezar este ano temos, bueno, vou ver se son quen de sacarlle 2 entradas a Óscar. Habería posibilidade de regalar 2 entradas para a gañadora de hoxe? Bueno, vamos a ver, non hai cousa que non sea posible, pero xa se mirará despois, entonces, hombre. Bueno, a ver, nos imos tentalo, Nos imos, vai mover fíos, se pode ser. Eu movo fíos. Movo fíos, non hai problema. Poñemos, se podemos, 2 entradas xoga, ademais de os agasallos de patos de goma. Sí? Sí. Que sí? Perdona. Dígame, sí, veña, va. 2 entradas, veña, hombre. Para o 29 de maio no Teatro Colón. Pero as entradas serán gratis, non habrá que pagalas. Tes TPV por aí. Sí, non será como eses premios que che dan, e o único que fan é quitar o IRPF todo. Ao final tes que devolver o máis. Non, xestionamos a reserva. Non, se queremos dar entradas, dámolas. Sí. Imos saudar as novas concursantes.
con este fortísimo aplauso de la Gulete, que son Tania e Andrea. Benvidas. Vamos poñelo aquí. Moi ben. Hola, Tania, que tal? Tania, que ademais hai que dicir que hoxe temos xente aquí de Inglaterra. Temos xente de Inglaterra, verdade? You are from England. From Newcastle Newcastle upon Tyne. De Australia tamén, Australia, para os de francés. E temos xente de Guadalajara. Guadalajara de aquí. Non, tamén, que tal? Benvida, Tania. E ademais eu dixo, se ves de Guadalajara, entendes o galego? E dixo, mira, non, e falo un pouco, que estou estudando galego. Toma xa! Que concho. Bueno, Tania, gracias por vir. Que tal o estás pasando? Moi ben. Moi ben, grazas. Sí. Bueno, pues imos quitarlle... Sí, grazas, imos quitarlle... Hai incluso xente de Vigo, Hai xente de Vigo? Bueno, sorpréndeme, porque non é habitual. Bueno, imos xogar ao baile Balbalguén. Sabedes que partides as dúas con 10 puntos. Imos ter 3 probas. Tedes 2, 4 e 6 puntos para apostar. Sabedes que as puntuacións son eliminatorias, é dicir, unha vez que utilicedes unha, xa non podedes usala no resto do concurso. E, se en algunha proba estades atascadas, podedes recorrer a un comodín, o de capelán ou o de RQR. Iso sí, tan só podedes utilizar un deles e nunha soa proba. Aí están capelán e RQR, que cendo por se teñen que sair. Imos comezar con Tania, e como temos aquí unha norma que antes non estaba escrita, pero un día escribiran unha 4 para que quedase escrita, que di que a que está máis preto da mesa escolle a súa parella, podes escoller quen prefires, a Arturo ou a Óscar. Eu sei que os dous son vos compañeiros, pero tes que decidir por un. Arturo e Tania, moi ben. Arturo e Tania. Vamos aí, Arturo, vamos. Son a primeira parella. E Andrea, vas quedar con Óscar por descartes ou por outro filósofo. Pero iso sí, grazas, é un humor inteligente. No, se ve que teñen estudios, No, cando ven xente con estudios, notase. Pero menos, vamos, primaria mínimo. O que sí podes facer, Andrea, é escoller un dos clásicos sobres do baile Balbalguén, o prateado ou o vermello, cal prefires? O prateado. O prateado é para Andrea e Óscar, e Tania e Arturo van co vermello. Deixo aí que aínda non se pode tocar, porque imos comezar coa primeira proba, que é a identidade misteriosa, coa parella de Tania e Arturo. Aquí dentro, Tania, está o nome dun personaxe famoso, coñecido. Pode ser real ou de ficción, pero é moi coñecido. Arturo vai darche unha palabra como pista e ti nos seguintes 45 segundos podes preguntarlle o que queiras, pero Arturo solamente pode responder sí ou non. Cando rematemos a rolda de preguntas, eu direi tempo, podes decidir contestar se o sabes ou recorrer ao comodín, pero sempre que recorras a un comodín e o comodín acerte, levarías a metade dos puntos que apostaches nesa rolda. E imos con iso. Tes 2, 4 ou 6 puntos. Con cantos puntos queres empezar apostando? Con 4. 4 puntos, moi ben. Eu pensei que íbamos a empezar fortes, pero veña, vamos aí. Bueno, abrallaríaste como empeza aquí a xente. A ver. Para que non o vexan eses dous, vale? Que se non saben. Moi boa, Vale, ti pensa se ten... Bueno, eu só podo contestar sí ou non. Pero antes de nada podes darlle unha palabra que pode ser composta, non quero dicir nada, como pista para que conteste, para que empece a preguntar Tania. O sea, pero é unha categoría. Podo decir, por exemplo, actor galego, por exemplo. Unha palabra, que parte de unha palabra non entendeches? No, perdona, é que dixeche unha palabra composta. No, unha palabra Entonces, composta, eu veño pero enredo. son túas palabras, non me digas. Bueno, pues vale. No, sí, bueno, vale. Espera, a miña Actor palabra. galego, entón, perdona. Actor galego non vale, Sí, non? no, Sí, vale, moi ben. seguimos. Pois dalle, bueno, menos mal que de Unha Guadalajara. pista, Unha pista, dalle unha palabra. Vale, pois... Está pensando. Espera. bueno, miña pois palabra non é a composta. palabra. No, pois non. Cando digas a palabra para que non teña dúbidas, Tania. A palabra Arturo, Mareas. mareas.
Mareas. Ben, bueno, mareas. Foi a donde doi. Foi onde doi. Foi É que aí. eu sei que era unha rapaza. Silencio absoluto en la Gulet e o tempo para que comece a preguntar Tania. E silencio absoluto para os comodís tamén, a ver que estamos aí laretando. Veña, Tania, ti dispara. E o tempo para preguntar comeza xa. É un actor galego? Sí. ¡Oh! ¡Qué sorpresa! Está no filme Mar Adentro? Sí. Javier San Pedro? No. Javier Bardem? Non. No. Sigue, pode seguir. Sinto, non Bueno, non coñezo Bueno, o mellor en moitos Mar actores Adentro, galegos. o mellor en Mar Adentro son non de aquí. estaba, No, en Mar Adentro non estaba. Non En Mar Adentro non estaba. Pero Javier San Pedro, pero non é galego. Pero puido estar. Quen é galego? Non sei. Ti sigue, pregunta máis. Eu só podo contestar non sí coñezo ou non. nadie máis nesa... Coñeces. Bueno, un momento. No, perdona, en Mar Adentro non. No. Bueno, coñeces, pero acabou o tempo. De todos os xeitos, tes 4 puntos. Se recorres ao comodín e acertan, levas 2 máis. Se fallas, quitámoche 4 puntos. Por lo tanto, quedarías con 6. Ti pondera se queres utilizar o comodín ou non. Capelán, non preguntes por baixo, que Pero se utilizo o comodín, non podo utilizalo nas outras preguntas? Non. Non. Son unha, na que queiras. É moi difícil este xogo. Sí. É a primeira vez que modín, tamén xo digo. Hai un actor galego. Ti que queres dicir? Dios mío, mira, a Capelán vai dar un parraque, pero vai dar un parraque en breve, Despois vou vos contar unha anécdota de como foi o meu pensamento, porque vos ides descojonar. O sea, do que é a crisis dos... Que está claro que non son millennials, no? Que no programa da semana pasada. Sí, bueno, no. O sea, do que é a crisis Bueno, para non ser millennials, saqueches que es un 5, Tania, queres o comodín ou respondes? Sí, quero comodín. Que comodín queres? Capelán ou RQR? Capelán. ¡Capelán! Espera, porque ademais o que a xente non sabe é que cada vez que se recorreu o comodín Capelán está invicto. Sempre contestou ben, pero agora está preocupado. Entón, por favor, achégate o micrófono, Capelán. Dádelle, por favor, cargade 300. Cargade 300 que está fibrilando. Sí, porque xa sei. Capelán, Está dubidando entre 2. Debe ser a única que non sei. Ou que dubido. Estás dubido entre 3. Non, entre 2. Bueno. Voume xogar, Luis Tosar. ¡É correcto! ¡Señor! Mantén a imbatibilidade. Entre que estabas? Cal era outro? Carlos Blanco? Zaera. Zaera, sí. estabas en Zaera, claro. Eu iba a poñer Miguel de Lira tamén. Bueno. Con todo reparto, xa. Ves, Tania, como coñecías a Luis Tosar, Sí, pero non... sabía que era galego. Ves, bueno, non pasa nada. Claro. 12 puntos que non está nada mal, xa non te quedan máis opcións de recorrer os comodíns. E agora imos coa aposta de Andrea. Andrea, tes 2, 4 e 6 puntos. Aposto 4. Aposta 4. Ui, están conservadoras, Están conservadoras. Bueno, se neste concurso buscas a palabra conservador, se echa a foto de Andrés, que sae con 2 puntos. Bueno. Esta é boa, Esta é boa. E Capelán xa queda eliminado do concurso, que dicir, xa non pode ser usado máis. Non? Podo decir Albert Rivera? Non podes dicir Albert Rivera. Tens que dicir unha soa. Estades pasando as normas do concurso polo forro. Non vale facer copiar cantante. estrategias. Como? Isto é unha jeta brutal. E o tempo comeza... Espera, que o mellor repetimos o de martes e 13 de fin de ano, Cuidado. O tempo para comezar a preguntar empeza xa. É un home? No. É unha muller? Sí. Ben deducido aí, cuidado. É morena? Agora sí. Agora sí. Pero é branca ou... É branca? No, sí. Vale. Sí ou non, Alaska non é. Vale. Malú? Sí. A min neste programa non me teñen respeto ningún, pero...
Oye, pero fixo trampas, Bueno, no, si ti non. Eu só preguntaba inocentemente. Sí, inocentemente, sí. Que jeta tedes. En fin, 12 a 14, un pouquiño de vantaxe para o equipo de Andrea e Óscar, pero queda moito concurso, vai estar interesante. Vamos, Tania, atento que agora vai Arturo e vai facer o naniano. O naniano, onde Arturo neste caso vai tararear, nananear, lalialear o que desexe, non pode dicir a letra, unha canción moi famosa que está aquí, isto por certo para que vexades que era Luis Tosar, aquí a temos, e o que tes que facer é adiviñala. Xa digo que nesta parte do concurso somos benévolos, se non sabedes exactamente o título da canción e dades o artista ou temos datos de que sabedes de que canción se trata, damos os puntos por vos. Vamos, que os regalan. Bueno, case. Bueno, é que é moi intráctica esta. No, veña, vamos. Agora vai empezar a tararear Arturo, o mellor di non a sei, e logo empeza unha señora de un fondo, que tamén pode pasar, Veña. Tes 2 e 6 puntos, Tania. Cantos queres apostar? 2. Pensei que íbamos xogar o contraataque, Tania, pero vamos aí. Bueno, Son moi mala para os nomes. Esta sí que foi non esa RQR, sabes cal é, non? Sí. Moita sorte. Porque o naniano de Arturo. Non sei se facelo en la menor ou en do. En la menor é máis triste, pero bótalle un pouco de alegría, sube do maior, non hai problema. En relamido. Bueno, vale. Damos o naniano. Perdona, eu creo que a sei. Sabes que a mí me sacas de Juan Pardo. Bueno, cuidado que, mira, sabes que pasou un día con Diana Nogueira que lle saiu, ostras, calera. Era Eloís de Tino Casal, empezou nino, dixemos, non, que non é esa. Iso podemos pasar a min perfectamente, Bueno, pero ímolo intentar. Se non é esa, se acerta que digo eu, aínda que non sea esta, está ben. Bueno, podemos verlo. Vamos, Veña. equipo. Arturo, Veña, naniano que di así. Na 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 na. Pom pom. Non podes darlle a guitarra. Na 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 na. Na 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 na. Es de Loquillo, pero no recuerdo el nombre. Bueno, pero ¿de qué temática? Temática era de... Mi Cadillac. ¡Ah, muy bien! ¡Sí, señor! ¡Cadillac Solitario! ¡Sí, señora! Moi ben, mira, que eu xa ata o personaxe que tedes que adiviñar. Non pasa nada, 14 puntos, estamos empatados nestes intres con Andrea e Óscar. Iso si, eles aínda teñen que apostar. E Andrea, quedanche tamén 2 e 6 puntos e tes que decidir se vas a por todas ou se prefires quedarte no cuarto da saúde. Tamén lembrarte que tes aínda disponible o comodín RQR. Que non sei se unha información que che dá moita tranquilidade, pero é un concepto que tes aí. Vou con todas e aposto 6. ¡Aposto! Aí, presión. Bueno, isto xa digo agora mesmo que mesmo acertando aínda hai xogo. Sí, vale, bueno, porque poderíamos remontar. Poderían remontar, dan os puntos aínda porque quedanlle 6 puntos para apostar a Tania e Arturo. Chegaríades polo menos a 20 a empatar co que eles consiguen se acertan. Se non, aínda máis xogo todavía. Imos ver que lle tocou a Óscar Rosende despois. Bueno, isto é unha moveira, tío. Agora di Albert Rivera outra vez, a ver se... A ver. Mira, falaches delantes, pero non digo máis. Xa está, sabes, non? Sí, bueno, Óscar Rosende... A él sácalo de Dire Straits. No, espérate, que isto teño ao lado, veciño, Vale, cuidado que non o vexe, que non o vexe. Oixe, se o veden de aí, me falte Cristo, non faltan prismáticos. Aí vamos. Veña, Óscar, dalle. Na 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 na. Daran daran dan da. Daran daran. Uy, que cara
cara de paisaxe. Da na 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 na. Ui, que cara de paisaxe do comodín. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Na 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 na. Bueno, Andrea, despois deste momento de entrega absoluta de Lagulet e de Óscar Rosende, tes unha cara maravillosa para pedir un comodín, o mellor, non? Ou non tes nin idea? Creo que hai un with you por algún lado, pero Sempre hai un with you. sempre. Hai unha canción que é só así, creo, nalgures. En fin, sí, pero ti non podes, capelán. Deuche, sí, por favor, adiante, Arturo. No. Estaba Estaba dicindo a noso compañero que non me escoitaba ben. vale, espera, que... Aí estamos. Home, moito mellor. Aí estamos. Bueno, no, é apretar aí. Vale. Ahora. Aí sí. Vaise ben. Pero ben, agora está ben. Bueno, xa está escoitando Arturo. Non é por despistarte, pero sempre me encantou No. Michael Jackson. Non, nin dicíndolle iso, capelán, que non podes, non hai parraque que che dea, e que solamente non pode haber cambio. Non pode haber cambio, son as regras estrictas deste Capelán, concurso. estate quieto aí, estate calado. A ver, Andrea, bueno, por favor, aparte xa, mira, isto é como cando a profesora dá a volta no exame pa pizarra, xa lle chivaron 70 cousas. Pero ela non coñece, porque non coñece a idiosincrasia do grupo. E iso que vive en Arteixo, o fulano este. Efectivamente, mira que falamos de Andrea. Ainda me preguntou Galloso por el outro día. Dios lo tenga en la gloria. Tamén. Non a Galloso, a Galloso. No. Por favor, a Galloso Dios lo teña nas lugar. badaladas na berenguela. Comigo, se é posible. Bueno, Vou pedir o comodín. Vas pedir porque o comodín. xa sei que non a sabe tampouco, pero bueno. comodín Queda mal el. Cuidado que chega o comodín RQR que acaba de ter. Podes utilizar se queres que máis doado o micrófono de Tania. Digo por non, ti. Bueno, xa sabedes que se pode cantar. Non, o título non o sei. Pero non podes cantar dicindo o nome do grupo. Bueno, porque xa o vais subir a este. No, tampouco. Vale. Eu canto. Oye, unha se a cousa. canto eu a sei, vale, no? Fernando, unha curiosidade. Quedou hecho unha perna dormida, verdad? Que sí? Sí, verdad. É que eu vin aí, así, arrancante. Ou estás facendo unha homenaxe a Chiquito. Bueno, Se canto vale. Si imos deixar que cantes e dependendo do que decidan os supertacañóns, pois levas o punto ou non. Pero despois que a Gulet cante comigo tamén. No, bueno, primeiro canta ti, logo non, que tes que responder. Anda, dalle, claro. Que vou retrouxo, Si, o retroso, claro que... Standing live in front of camera night with you in the Santa Con all the night. É que non... I love you, sing with you all the night. Eu creo que ahora o ten moito máis claro. Se non vai a ser se non é esta xa, se xa non é esta. Ahora xa, bueno, eu creo que estos 6 puntos son para nós. All the night. All the night. No, oficio, pero como pode dicir ti es familiar del, non? Claro, no, sí. Porque I love you no, para que all the night. Espera. A xente Digo eu. Oiche, cambia o testamento porque non merece outra cousa. a xente da radio, porque o mellor non o escoitou. Alguén do público, pero déxeme falar que senón non me escoitan. A xente do público, hubo unha señora que dixo, pero fixo moi unha chica. Señora, dixo, pero fixo moi ben. Non fixo moi ben. Fixo como carai. Fixo moi ben outra canción distinta, pero non esta. All the night. All the night. Sí. Bueno, Eu creo que non entende. Tú tiñas que darlle unha pista, non despistala. bueno, nada, non tes nin idea. Podemos pedir outro comodín de público? Non se pode pedir. Imos dar por incorrecta a resposta. Porque, home, se polo menos me dis Van the Fun of Babylon, e pois digo, pois vale, máis menos sabe. Os Rivers of Babylon de Bonnie M. Home, por favor, non me di. E isto fai que quededes con 8 puntos. Pero É para darlle emoción á cousa, senón... Non, pero isto quere dicir que aínda hai xogo. Entón, Como vamos? como imos 14-8 e a Tania e Arturo quedanlle 6 puntos por apostar. No caso de que eles acerten, xa estaría a cousa Sentenciada. finiquitada.
Pero como nos gusta nos dar emoción, e sobre todo porque temos que encher unha hora de programa, imos... Pero póñeme a falar, eu non te preocupes. Non te preocupes. Imos darlle a oportunidade a Andrea e Óscar con 2 puntos que o que lles queda, vale? Con 2 puntos imos ver se son quen de adiviñar o de que me soa. E sodes o prata. Atento, o prata é unha pregunta que teño. É moi longo ou é moi curto? O prata é moi longo. Bueno, Pini está falando dende o interior, non nos coitades, di que o prata é moi longo, polo tanto, bueno, escoitade, podedes escoitar os dous, despois podedes discutir, imos ter en conta, iso sí, a resposta definitiva que dea Andrea. Se ti a tes moi clara, ela non sabe, podes dicirlle, di isto, porque sei claramente que tal. Podo dicir, é a sintonía de Alf. Efectivamente. Bueno, xa saiu, non creo que sexa, pero imos... mira, xa un descarte. Imos escoitar o de que me soa prata. Andrés está pensando, por que non me tocarán estas cando xogo? A ver, podo dar un comodín extra para as dúas. A ver, eu supoño... Sí. Supoño que será de algún programa de tipo xogo, rollo, Xogo, pasapalabra. chollo, tal. A ver, isto non o fixen ¿no? nunca, pero como Andrés ten o pobre ten unha zona de perdedor, sempre perde, podo dar para os dous o comodín de Andrés. Sí. Podo dar o comodín de Andrés. Entón. É máis, como Andrés leva tantas derrotas nas súas costas, vou dar, se acerta, vou dar a totalidade dos puntos ás dous, tanto os dous ou seis, vale? É unha axuda que tedes tamén vos despois. Queres recorrer ao comodín de Andrés que tiña clarísimo? Tamén estamos falando de... Cuidado. Estamos falando de Andrés, que ás veces di teño clarísimo, logo chega aquí e é unha cagada grandísima, pero pode pasar. Pero ten claro que é unha cagada, quer dicir, claro. pero ten algo claro. Podo facer unha pregunta? Non. Eu creo que pode ser unha cousa, pero non. O comodín de Andrés ou lanzámonos á piscina. Andrés, o tes claro? Pois sí, comodín confiamos en Andrés. É un comodín extra que damos aquí. Aí está. Non te poñas, ponte o seu carón, por favor, Andrés, si. Moi boas, Andrés. Segurísimo, Estás segurísimo, ademais. Cuidado. Non, quero lembrar que a última vez que neste comodín alguén dixo estou segurísimo, dixo cruz e raya en vez de martes e 13 despois. Non, despois de dicir José Mayuste, que ten iso. Dixo José Mayuste, polo tanto cruz e raya. En fin. Bueno, a xente que nos vexa pola radio poderá ver o gran parecido que ten aquí o noso compañero Andrés con Broncano. Sí. Tal cual. No, pero é que a mí me chama muitísimo a atención. Imos, o sea, a xente da radio que o imagine, É máis, mira, non, simplemente para que graves, non é para que puxeras a gravar a cámara, que non estaba na grada SRQR, que estaba sen gravar. Aí estamos, moi ben. Dalle aí a Colima, moitas grazas. Digo, estábamos aquí falando cousas internas. O parecido de Broncano quedou claro no pero video son podcast. familiares ou algo. Bueno, Broncano naceu aquí, en Rianxo. Cuidado, amigo, non digo nada, Non teño nada. Mira, por favor, para que quede claro, fixémolo a pasada hai 2 semanas, pero Andrés, non movas a cámara, David. Mira para a cámara. Fixadevos se non é cuspidiño David Broncano ou que? Chama poderosamente a atención. Aí, vale, xa está, grazas, Andrés. E agora, do que estábamos a falar. Sí, que che importa. Achégate ben o micro e dinos de que che soa esta melodía. Digocho claro. É a sintonía que sae ao principio do videoxogo Mario Kart 8 Deluxe da Nintendo Switch. Pois é correcto! Sí, señor. Bueno. Sí, por favor, adiante, capelán, por ilusión. Moi ben, Andrés, pero hai que salir algo máis da casa, vale? Andrés, moitas grazas. Pode ser un aplauso para Andrés.
acaban de arranxar 2 puntiños máis. Con isto faz 10 e eles teñen 14. Se acertan, gañan. Podedes utilizar o comodín de Andrés e sería, igual que Andrea, a puntuación completa. Se fallades... Un abrazo. Pois moitas grazas por vir e tal. Pero o chalet Torremolinos é para nós. Efectivamente. Imos, aparte, home, sería bonito porque xa entón xa coa tua compañeira non lle vas negar as 2 entradas. Bueno, estas cousas. Sí, estas cousas. Sí. Tania, 6 puntos en xogo. Arturo, atento. O mesmo que eles. É moi curto isto. Moi curto, pero son segundos. Veña. Se queredes escoitalo despois unha vez máis, repetimos. Unha vez que os coitedes, podedes falar entre vos, pero a resposta que conta é a túa. Vale, Tania? Pini, imos escoitar o vermello, por favor. Isto é o de que me soa... Está clarísimo. Tero claro? Sí. Tero claro. É que eu usaría pouco da casa tamén. Espérate. Imos escoitar unha vez máis, por favor, silencio en la Gulet. Silencio, imos escoitar eso isto. Creo. Dalle, Pini. Antes de que contestes, Arturo, Tania, algunha idea? No, os meus pais non me deixaban ver xogar os videoxogos. Entón non sei nada. Soa como un videoxogo, pero ti vas a ayudarme, ¿no? Sí. Sí. Vale, pois Arturo, ti di e logo ela ten que repetir o que ti digas, vale? Porque o que conta é a súa resposta. Pero podo ya decir directamente. Sí, podes bueno, decir. Pero vou dar un pouco de mira. Sí, claro. Ao principio, nos anos 90, cando así os videoxogos xa se espallaron máis polo mundo, había como o Barça e o Madrid dos videoxogos. Era Nintendo e Sega. Entón ti eras ou de Nintendo ou eras de Sega. Non, e se eras moi idiota, mercabas a Sega Saturn. Que isto é unha data que me pasou. Ou a Game Gear, ou a Game Gear, ou a... No, a mí non me pasou, foi a un amigo que... A min tocoume no Supermartes. Pero escoita, a Sega Saturn xa é despois, pero eu xa ainda me acordo da Master System. Home, claro. Bueno, pois, dígoche que eran o Barça e o Madrid, Nintendo e Sega, vale? E isto non é o inicio de Nintendo. Pode ser un inicio de outra marca que non sexa Nintendo. É o inicio de Sega. É correcto, sí, señor! E concretamente, non do Sonic, este era o comezo cando ascendías a Master System. A Master System 2. E logo foi Sega, pero iso foi máis tarde. Pois con 6 puntos, isto é impresionante. Tania e Arturo gañan o vai leválo a alguén que levan un forte aplauso. Esa sintonía, Pínido. E imos ver que temos por aí, porque temos, creo que nunha bolsa por aí temos patos, non, aí detrás, Pini, temos patos de goma para os nosos amigos aí detrás, isto creo que está na mesa, se non veña Pini, aí anda, non están aí. Estou dicindo, xusto debaixo da caixa, Pini, temos patos de goma, bueno. Oye, mentras Carlos... Espera que vou coller, fala de algo. Temos, imos, bueno, como regalo de consolación, imos agasallar este parrulo de goma case millennial para Andrea, do que lle vai facer entrega Óscar Rosendo, seu compañeiro. Grazas, Óscar. Parrulo de consolación para Andrea de patosdegoma.com. E temos para Tania un parrulo de abella que podedes ver aquí, mirade que ben, aí estamos. Temos tamén, como non, Moitas grazas. 2 camisetas técnicas cortesía do Servicio Técnico Saunier Duval Baillán para que fagas exercicio, que son para ti, unha vermella e unha negra tamén. E preguntamos, Óscar Rosende, hai posibilidade de que Tania, dando os datos, teña unha entrada dobre para o concerto? Podes ir o 29 de maio a Coruña? Sí podo. Capelán se ten un que ir. Eu creo que terá que ir con quen gañou o xogo. Capelán tirando cañas. O inglés de Newcastle. Que dicimos? O inglés de Newcastle. O sea, que vou ter exame de inglés esa mesma noite. O sea, xa vou estar nervioso para cando máis ven o de Newcastle tamén. Xa falaremos, Tania, vale, moi ben. Pois temos entón entradas? Por suposto que sí. Pois danos logo os datos, entrada doble para Tania e
moitas grazas, podes ir ao vosso sitio. Arturo, se queres podes ocupar o sitio de Tania. Moitas grazas. Deixa os cascos máis que nada para non tirar nada. Deixa aquí mesmo. E imos facer o que nos quedaba pendente antes de nada, o que nos quedaba pendente da semana pasada, que é o concurso de tiros libres cortesía dos nosos amigos do Ibercon Sanfib, que se temos por aí, Pini, temos a sintonía do concurso de tiros libres en Cabeira de Rodas do Ibercon Sanfib. Claro que sí. E vai prepararse xa Arturo Fernández, que temos que recoñecer, por certo, que están en primeira fila hoxe dous xogadores do Ibercon Sanfib que nos acompañan, que son Agustín Alejos e Xeni Cronao, para os que pedimos un fuerte aplauso. Arturo, a ver, non quero meter presión, pero o récord está en 10 canastras en 30 segundos para Antón, que a única premisa é que non podes tocar o chan con ninguna das partes do corpo, nin levantar o cu do asento. Ten cuidado porque o teito é baixo, entón tens que tirar, vale, no, sen moita parábola. E recibes, como non, o ánimo de toda a xente da Agulet, que iso, mira, iso é. Arturo, prepárate porque o teu concurso de tiros libres comeza en 3, 2, 1, tempo. Aí está Arturo Fernández collendo a medida da canastra. Está un pouco lonxe, primeiro punto. Xa está o primeiro, o segundo case chega, tocou o ferro. Veña, esta dou contra Taboleiro. Imos con outra, segundo punto. Está Arturo facendo un bo concurso. Atención que chega o terceiro contra Taboleiro. O rebote de RQR, 4 puntos. Veña Arturo, que estás moi ben con 5. Atención que podemos ver récord 6 puntos. Casi o sétimo. Veña Arturo, podes superar a marca de Alberto Montes. 7 en tempo. 7 tiros libres, que non está nada mal, colocándose en segunda posición, empatado con Alberto Montes. Fuerte aplauso para Arturo. Óscar vai tirando, porque o teu momento, Óscar Rosende, mentres Arturo xa marcha case coa cadeira. Home, é bonito que lle deixaras a cadeira a Óscar, que vai facer o seu turno, a súa quenda no concurso de tiros libres. Óscar, mentres tanto, que xa hai un garda de tráfico para que aparque. Ven aquí Arturo, mentres tanto. Imos ver, parabéns, sete moi ben, moi ben. O que pasa que outro día Antón que fixo unha barbaridade con 10 puntos. Bueno, pero eu toquei teito, que para mí... Bueno, tocaches teito, que iso importa aquí. O malo de tocar teito que logo de aí vas para baixo sempre, pero bueno. No, foi o que fixo a pelota, tal cual. Imos, Óscar, estás preparado? Tamén vas recibir o aplauso e o ánimo de la Agulet, O que lle dixemos, Arturo. Son 10 o récord. Para colocarte en segunda posición tenías que, a lo menos, empatar con... Se te podes quitar a chupa. Mi madriña, aí está, vaya. Amosando pechamen. Óscar Rosende, que vai tirar nestes intres en 3, 2, 1, tempo. Aí está Óscar, tomando medida tamén do tiro. Caso primeiro, chogou contra o ferro. O segundo tamén, deu contra a parte anterior. Veña, primeiro punto de Óscar Rosende. Segunda canastra que case entra. Demasiado forte. Ese rebote contra o Taboleiro fixo ya Garabata. Veña, Óscar, que algo máis haberá. Está se poñendo nervioso. Concentración, Óscar. Seguro que podes un máis. Veña, Óscar. A guitarra está sufrindo porque o seu dono non é quen de conseguir máis que un punto. Bueno, pero tamén che digo unha cousa, para que quedes tranquilo. O récord negativo segue sendo de Capelán, que non meteu un só punto. Unha canastra para Óscar Rosende. Grazas, Arturo. Agora sí, recolocamos todo. Podes ir aí para o set. En canto recoloquemos as sillas e recibimos cun fortísimo aplauso a xeración espontánea de Fernando RQR. Ven pa aquí, Óscar, ven pa aquí, venga. Se pode ser mellor, RQR, sigo buscando. RQR, y tropezando. RQR, sigo avanzando. RQR, sigo soñando. O cómico máis sexy de Galicia, Fernando RQR presenta Xeración Espontánea. Xeración Espontánea, amigos. Lo que pienso encontrar
Bueno, tú dixeches, esta semana teño unha canción nada máis. Sí, vai rápido. Vai rápido. Vai rápido. Por certo, para a xente que nos está vendo a través do video podcast, ten un unicornio, non sabemos moi ben por qué. Trouxeron os reis. Trouxeron os reis un unicornio, pero non aquí. Pedinlle un cabalos en caspa. Porque eu son alérxico a caspa de cabalo. Sí. Entón pedinlle un cabalos en caspa. Son eu o Pop. Non, o Pop é outra persoa que tedes que adiviñar, home, é moi famoso, ten unha guitarra, tedes que entrar no vídeo podcast, adiviñar quen é e mandarnos unha mensaxe a Twitter, Facebook ou Instagram co cancelo CQN personaxe e dicir quen é este. Bueno, pero hai que entrar no vídeo podcast para participar. Bueno, imos aló. Veña. Hoxe teño moi pouco. Teño que dicir que a ver a Óscar con esa chupa de cuero. 2.000 euros. No. Que me echa por la camiseta de arriba. Aí a Alicia Barton. Está guapo. Teño un déjà vu, un xa de vin. Oye, Alicia, non te fades con nosotros, que estamos agardándote, Non todo é o que pare. Cando dá a volta Momento xamarín, ahora momento xamarín, cuidado, Madre mía, vaya, que ¿Sí o no? fricada, pero me gustó. Pero ese rollo. Había un par deles que dábame moito medo. Ese e o de Carmiña Bacaloura. Fuá, pero respeto para o mestre reverendo, Pero vamos, do que non se pode falar. O mellor é sempre calar. Moi loco todo. A mí gustaba o ranking este, o conto de Carmiña Bacaloura, a Bacaloura máis gentil do lugar. Qué bonito. Desde logo, aquí non hai millennials. Confirmado. Carmiña Bacaloura fai ben. Espera, un momento. Para todo, porque temos aquí problemas. Hai problemas técnicos. Non pasa nada. Problemas técnicos. Tranquilo. A televisión cansouse de novo. Normal, xa dixeron, non os votamos máis. Aí está. Non pasaba rápido para non dar moito a vara. Bueno, un aplauso para o departamento técnico que entraron aquí rápido, ni nos vistes prácticamente. Ti segue, eu vou seguir. Nada, moi rápido. Resulta que como vedes aí, Carlos está tocando todos os puntos necesarios para axudar. Xa estou falando, tranquilo, Carlos, está tocando cada un dos puntos necesarios para arranxar a televisión. Para min é importante, porque a miña vida toda a miña vida basase nos puntos. Hai moitos tipos de puntos, punto seguido, punto final, hai moito tipo de puntos. Punto G, por exemplo, xe, que é outro, punto G. Entón, toda a miña vida basase nos puntos. Deume por negros deu por tamén. debaixo. Ia ser rápida esta No, sección. xa está. Entón, é unha performance. Digo, avisa, porra. Como a miña vida basase nos puntos, fixenlle unha canción a todos os puntos que existen, para que o sepades, para que vexades como vai a miña vida basada nos puntos. Dai, Vini. RQR na casa. Jim. Levo unha vida basada nos puntos. Levo os meus asuntos, punto por punto. Gústame o punto de cruz e punto. Busco meu obxectivo e a punto de conseguilo son punteiro. Raro como un gaiteiro, pero teño meu punto. Vago polo mundo, son un pouco trapalleiro. Ponme un punto de sal que vou comer o mundo. Na miña pandilla éramos 3 cativos, un alto, un gordo e un que era moi vivo. No tema dos estudios non éramos os protas. 3 puntos, malas notas, os puntos suspensivos. Eu fago taekwondo e non ando con bromas. Unha patada, 3 puntos e toma. Dinlle na cabeza, levou puntos de sutura. Parece que foi duro, punto e coma. Son un home tranquilo de gustos sinxelos. A carne no seu punto, cortada con coitelo. Unha boa salsa con tomate e cogomelos e un postre ben rico a punto de caramelo. Visto camisa con puntos amarelos, total looks de 10 puntos que son para velos. Teño unha sección na radio non apta para lelos e durmo contando puntos no ceo en mundos paralelos. Tes ese puntiño de sorte? Pois me alegro. Eu non o teño, me desintegro. Non me toca nin o reintegro, nena.
Cústasme máis que quitar un punto negro. Son puntos as estrelas e os lunares. Hai puntos normales, regulares, espaciales. Se miras directamente ao sol verás puntos na oscuridade. Pican e dan gustiños os rapaces especiales. Esta canción ten un punto criminal. Se te paras a pensar, casi a punta marginal. Puntuación perfecta no exercicio, rematar. Que máis vou a contar? Pois punto e final. Que non era seguido, trolling time, punto de partido. Posta punto deste chiste do que estou arrepentido. Se quedades ao final de un puntazo, como tamén eran puntos as canicas e os tazos. Se choca contra unha farola, descontrola, leva un cancha mallelola, de noite leva gafas como mola. Espera, non era torpe ningún borrego. Agarda que me achego. Ah non, era un punto cego. Este rapaz vai a gañar o Olimpo. Recicla de todo, plástico, papel e vidrio. Non produce lixo, hai que escribir un himno. Chámase Oda ao punto limpo. Esta sociedade vive no paleolítico, enferma de soidade, saúde de políticos, chea de maldade, precisa de ansiolíticos. Perdoade, son un punto crítico. Dos meus puntos preferidos, mira o que quedou, un sobre outro. Son 2 puntos, son. Xa estou acabando, tranquilos que xa me vou. 2 puntos. Rematou. Pini en el plástico, Augusto en el audiovisual, Capelán, Tresandi, o Irmán RQR na casa. Forte aplauso para Fernando RQR. E recibimos coa mesma o consultorio Capelán con testa de Pepe Capelán. Como ve hoxe? Que tal Pepe, benvido? Que ben. Bueno, como che deixou aquí? Pelos como escarpias, A verdade é que cando fai as cousas ben, dis ti, jova, que ben as fai. Tamén cando as fai mal, di ti, que mal as fai. Vamos a romper unha balanza en prol de Carlos Tresandino, de Fernando RQR. Porque debe de ser, se non a mellor das mellores pezas musicais que escoitei. Xunto con Gústame Nadal como chino na piscina. Eso é un... Están aí, Iso... Pero de verdade que... Porque somos un programa underground, porque senón estaríamos bicando éxito e fortuna. Ou comendo bica. Tamén, certo. Bueno, a ver. En fin, bueno, que... Escoitamos o que nos quedou pendente da semana pasada, parece. Sí, porque, bueno, temos que empezar a facer unha selección porque teño o WhatsApp do programa botando fume. Despois da chamada que fixemos a semana pasada. Mira, vámoslo a enseñar outra vez aquí. 604029957. Aí está, outra. Repite. Hola, Silicon Valley. Sí, os informáticos do programa. Poñédenos, por favor, Aí está. Aí. 604029957. Por que lle facedes caso a Capelán e a mí non, que son o director? Bueno, porque estás dirixindo outra vez o programa. Cada vez que sento, dirixo. Vale, moi ben. Ya ti eres colaborador do programa, pero deixoche a ti, bueno, pois eso. Nada, as túas cousas. Eu vexo que estou facendo as cousas máis menos ben, Non sei se para renovar, pero bueno, máis menos ben. Bueno, a ver, algunha tarxeta amarela por aí vai a ver que sacar, que non pasa nada. Bueno, non pasa nada. Non pasa nada. Que sexa cando rematemos. Sí, por suposto, eso, animar a xente que cale a miña cámara. Non teño ningunha, un trípode sí que é meu, pero cámaras non son todas de Carlos Tresandí. No. Nada, mandádenos as vosas dúbidas, non sabedes pois que facer para, o sea, non sei, que non vos liga a mayonesa casera, pois chamádeme. Claro. Que non sei, pois que se vos pega a tortilla, o mesmo. Con que cebola. Claro, non sabedes combinar. Oye, que teño que sair este fin de semana. Como fago para non coincidir co vestido cas amigas? Ida a primar. O vermello e o rosa combinan, pois se cousas. Sí, home, por daltónico sin problema ningún. Nada, temos unha consulta en vídeo desta volta que a xente da radio vai escoitar o audio e a xente a xente que nos vexa polo vídeo podcast, pois non, o sea, aparte de escoitar o audio van ver tamén, que moi... Mira que guapo aquí Karim Abdul-Jabbar tocando a guitarra. Que non é Karim. Non é o personaxe. Xa! É o negro de Bonien, vale? Bueno, negro pero non é o de Bonien tampouco. Hai que entrar para ver quen é. Veña, dalle a consulta. Vamos a Agustín Leiros. Vamos a... Ola a todos, boas tardes. Este é un vídeo que lle tiña prometido a Pepe Capelán, que o matopei onte na presentación do Dereito e do Revés,
Eu quero saber cando un ten que sair do armario, por onde sae? Pola dereita ou pola esquerda? Xa está. Bueno, un aplauso para Agustín, que fixo a pregunta. Ben, a verdade é que como foi unha consulta que recibimos xa fai tempo que tiñamos aí agardando, eu de primeira man non lle podía responder, entón consulteino con un carpinteiro e díxome que normalmente do armario saese pola porta que estea aberta. Entón, se é armario de dúas portas corredera, xa dá igual, porque que non sabe pola dereita, corres a porta e sabes pola outra. Si xa é armario empotrao de portas abatibles, pois saes pola porta que teñas enfrente. Vaya, o sea, o normal é sair pola porta que teñas enfrente aberta e por aí normalmente saese. Pola que entra o aire. Sí, isto foi o que me comentou ademais un experto carpinteiro. Xa vos digo que foi o que me transmitiu, porque durante todos estes anos atrás había bastantes dúbidas de como sair do armario, tal, pero eso agora está superadísimo, porque grazas a IKEA, pues bueno, se non che gusta o armario, desmontalo, montas outro, non hai problema. O sea que, Agustín, sae do armario se queres, e se non queda dentro, que agora no inverno tamén se agradece, que non pasa nada. Concreta e concisa. Imos chegar ao final, porque queda... Que me dis? Sí, queda moi pouco para que sexa... Isto pasou un... Espera, isto pero por favor, que desconcentración. Porque hai un grupo de 300 persoas ali ao fondo de todo que non se están enterando. Que están falando, están xogando ao tute na barra. Que pasa? Que está pasando aquí? Digo que xa case, por se non vos enterastes, que case xa é... Ves como agora cando sí queredes facedes as cousas ben. Se cando sodes guiadiños facedes as cousas ben. Pero imos... Vou lanzar un reto. Veña. A Óscar Rosende. Queres ir á zona do escenario e cambiase a posición a Arturo, porque vas tocar. Imos darlle un aplauso para Óscar Rosende, que imos acabar con él. Mentres chega, porque ten que percorrer moitos metros. Porque quedou pendente unha cousa, vale? Axúdalle aí a RQR para... Mellor que cantes no outro, eu case che prefiro... Sí, case nese. Colocamos che outro micrófono para a guitarra. Están os compañeiros de son e de atrezo colocando... Sí, RQR. Básicamente. Mentres tanto podemos falar, Óscar, do que nos quedou pendente de esa anécdota que foi o cliffhanger do último programa. E agora queremos coñecer que che pasou con Guy Fletcher. Con Guy Fletcher, claro. Bueno, isto é unha anécdota moi rápido para non abrir o persoal, aparte queda pouco tempo, entonces nada, isto foi unha anécdota fai un par de anos que estábamos nun recinto fora dun concerto de Mark Knopfler e a miña anterior banda máis eu estábamos tocando unha canción de Knopfler en solitario, Why I Man. É unha expresión que entende a xente de Newcastle. Aquí esta noite hai xente de Newcastle. Antes de que continúes, para que a xente estea ambientada, podemos tocar un pouquiño? Sí, o estribillo. Aparte aquí as 300 personas que están aquí seguro que escoitan todas. Polo fondo escoitades, verdad? Sí! Moi ben, o retrouxe é fácil, é Why I Man. Why I Man. Non escoito. Why I Man. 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 O que pasou é que estábamos facendo unha proba de son con este tema e o día seguinte no diario de xira de Guy Fletcher, que é teclista de Mark Knopfler dende o ano 83, contou esta anécdota que eles estaban chegando ao recinto e escoitaron unha banda tocar Why I Man. Deixou por escrito que pensou que era unha grabación deles e, bueno, a min meteronme á forza, secuestraronme po backstage unha das guitarras que tiña eu comigo nese momento, leveina, tiven a sorte de que Mark Knopfler me firmase a guitarra e conversar un anaquiño con Guy Fletcher e Paul Crockford, que é o manager de Mark Knopfler. Pero bueno, 29 de maio no Teatro Colón da Coruña estaremos tocando...
Estarán 900 persoas nas butacas, 900 Guy Fletchers. Estará tamén Abel Caballero con nós. E bueno, a ver se os 900... ao final se vai manda foto. Ao final vai vir e vai poñer el as luces, xa cho direi eu. Home, claro. E esperemos que os 900 digan o mesmo que o Guy Fletcher. Que fale co capelán que... O sea, moi amigo meu, fixemos unha canción pa Noria que, bueno, sí. amiguismo. Vouche lanzar un reto. Non sei se é posible. Podes dicir que, porque isto sí que quero que quede claro para toda a xente que nos escoita e para os que estades aquí en La Gulet, que o único que sabe Óscar é que lle ia lanzar un reto, pero non lle expliquei exactamente de que vai. A pesar de que o secuestrei a familia toda e todo eso, pedín un rescate, non houve xeito. Non respondín nada ata este momento. A ver, eu teño Sultans of Swing, poderías tocar? Sultans que? Sultans of Swing. Na coñezo. Sí. Poderías tocar... Pregunta, poderías tocar... Dillo en inglés, dillo o título en inglés, Carlos. Sultans of Swing. Ahora sí. Está bendito. It's great. Sultans of Swing. Okay. Sultans of Swing. Bueno, Sultans of Swing pas doy aquí. Ahora sí. Now, yes. Non, eu lanzoche un reto. Eu sei que iso ten un punteo. Non, é unha canción moi típica. Sí. Eu poñoche toda a base e ti cantas. E tocas a guitarra. Estás en guitarra e sen voz. Vale, aceptas o reto? Sí. Toda. Vai toda, pero antes de que empeces, se aceptas o reto, damosche un aplauso. Aceptas o reto? E o Chalento Remolinos. Sí, vale, en Torrevieja. Moi ben. A mí dame un chaleo, carallo. Pero antes de nada, quero darlle as grazas ao home que tivo a xentileza de estar connosco nas últimas 2 semanas e que o pasamos moi ben con ele, que esta é a túa casa cando queiras, sabes que podes volver. Un forte aplauso para Arturo Fernández, por favor. Moitas gracias. ¡Grande Arturo! Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos. David Augusto na produción. Fernando Requerre, Pepe Capelán. Marchamos. Vamos, isto un atraco a man armada. Imos poñer a base musical e imos disfrutar, porque seguro que isto non está ensaiado, Non está ensaiado. Isto vamos a caída. E, polo tanto, isto ten moitísimo máis mérito e solamente por iso quero que deamos un aplauso máis a Óscar Rosende, que o vai facer sen ensaiar e sen nada. Vale? Moitas gracias. Poñemos a base musical e con isto rematamos o como que non de hoxe cun aplauso forte para os Sultans of Swing of Óscar Rosende. You get a shiver in the dark, it's raining in the pub, but meantime south of the river, you stop and you hold everything, come on now. Man, it's blowing Dixie, double fold time. Feel right when you hear the music ring. Well, now you're stepping inside, we don't see too many faces. Coming in over rain, they hear the jazz go down. The competition, too many other places. Yeah, but the horns, they're blowing, that sound blowing. Way on down south. Way on down south, London town. You check it out, you George. He knows all the chorus. We're gonna make her cry or make her sing. Sending no guitar is all he can afford. When he gets up, when a good lie is gonna play anything. And Harry doesn't mind if he doesn't make it this end.
way they charge you, we're doing alright, thank you very much. Play the honky tonk just like anything. Save it up for a Friday night. With the salt and the soft swing. And the crying boys, they do fool around in the corner. The dress in the baggies and the platform so we don't give a damn for the trumpet playing back. There's an A-Ward echo and a rock and roll. And the Sultan, yeah, the Sultans, they play Creole. Creole blues. And a man, he steps right up to the microphone. He says, let's just the chime bell ring. Thank you, good night, now it's time you gonna home. But he makes it fast with one more thing. We are the Sultans. We are the salt and the soft string. Muchas gracias.